no está segura. A ver si se ha tomado café. Estou atendida perfectamente. Moi ben. Ao meu tempo, pois sí, porque levo desde as 12:30 da noite. Pero é un caso grave, entendo que va estar sí, pendente sí, de ingreso. Sí, está, claro, está pendente de ingreso, pero bueno. Pero canto muy... tardaron en atendelo dende que entrou? Nada, 10 minutos. É unha, o sea, toda a xente moi amable, un trato moi bo. Non teño nada malo que decir, a verdade. Bien vino con un ictus o eso, e entón foi llegar, entrar e hacerlo lo que no tenía que hacer, E salimos agora, estuvimos toda a noite en observaciones, pero desde logo bien atendidos. Eu estou con miña sogra de maravilla, de momento non tenho nada que decir, é verdad. Viñamos a esta madrugada a 6, é perfecto, de momento. Veixo que, a ver, que se nota que falta xente, pero ben. Eu personalmente ben, miña sogra está moi ben atendida, están facendo probas de toda clase, é sin problema ningún. E a atención foi rápida. Sí, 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 foi chegar e xa atendela, foi a cousa rapidísima que pensei que non iba a ser así, pero ben.